Iniciamos un proceso fundamental para a cultura galega que é a posta en marcha da construcción da memoria digital de Galicia. Trátase da estrategia para digitalizar todo o patrimonio material e inmaterial e crear un fondo que se albergará no Gallas. Desta de modo, aseguramos a súa conservación, a súa accesibilidade e o que é tan importante que, que acoñeza calquer lugar do mundo a través da rede.